Pois nada, continuamos entón. Imos dar paso ao seguinte conversatorio baixo o título Manosfera, narrativas, cómplices e víctimas. Continuamos agora nun espazo pois de diálogo no que imos afondar nas dinámicas, nos discursos e os impactos da manosfera, desde diferentes perspectivas. Se na conferencia maxistral que acabamos de escoitar da Amanda Asunción, pois fixo unha análise profunda sobre os discursos de odio, a vulnerabilidade global e a inversión ética que opera na manosfera, este conversatorio pois pretende abrir o foco e poñer exemplos xa concretos, non? Explorar como estas narrativas se articulan, se reproducen e se sosteñen colectivamente. Para iso contamos con dúas persoas que teñen unha trayectoria fundamental e profesional neste ámbito, as que agradecemos especialmente que compartan connosco a súa experiencia e a súa mirada. En primeiro lugar, damos de paso a Jorge García Marín, que é profesor titular do Departamento de Ciencias Políticas e Socioloxía da Universidade de Santiago de Compostela, membro fundador do CIFEX, foi coordinador do Máster de Estudos de Xénero e Igualdade, é coordinador tamén do Seminario Permanente Novas Masculinidades e Cambio Social e do Club de Masculinidades Disidentes da Universidade. A súa intervención presentará unha investigación basada nunha etnografía digital sobre os discursos de homes compradores de sexo en foros digitais e sobre como estes espazos reproducen violencias simbólicas, misoxinia e novas formas de poder no sistema prostitucional. A continuación, escoitaremos a Iria Vázquez Silva. Ela é doutora en Socioloxía na Universidade de Coruña, especialista en violencias machistas, migracións e Socioloxía do xénero e tamén dos coidados. Profesora permanente da Universidade de Vigo e vicedirectora do Grupo Gets It da Universidade e coordinadora do libro Cómplices a violencia machista institucional. A súa chega centrarase en un caso paradigmático no noso contexto máis próximo, que é o ataque da manosfera de Forocoches á propia unidade de igualdade da universidade, tras unha campaña que puxeron en marcha baixo o título Stop Machi Troles. Sen máis, damos comenzo a este conversatorio. Empezaremos con Jorge coa súa exposición, aproximadamente sobre 10 minutos, e logo continuará Iria, e logo abriremos un espazo con diferentes preguntas para poder establecer tamén un diálogo. Cando queiras, Jorge. Ok. Vale, pois moitas gracias, bo día. En primer lugar, agradecer, como non, a organización que conte con a miña modesta aportación. Fundamentalmente, agradezco moito a boa comunicación con Judy Cabana. E moi contento de estar aquí tamén coa miña amiga Iria. E moi contento de estar en esta especie de viga. Nunca estive así en un sitio tan... Parece la grúa de Rockefeller Center. Moi ben, entón, a verdade é que como só temos 10 minutos, imposible realmente profundizar moito no que quero dicir. Por iso vou a utilizar máis ben como un PowerPoint. Non é que me guste moito os PowerPoints, non son de PowerPoint, pero é o meu reloxo de area para evitar que se me vayan os 10 minutos. Entre que agradezco e comenzo, se foi. Vale, entón... Moi ben. Vale, podo levantarme. La viga está cómoda, pero sí. Pero de todas maneras, vale, por estirar a espalda. Vale, entón, sí, a verdade é que todo nace dun proxecto de investigación que tivemos inicialmente sobre a prostitución 2.0, o tema digital. Nos interesaba moito este tema de como se estaban metamorfoseando as novas formas de prostitución. Entón, un primer proxecto de investigación falamos fundamentalmente con mulleres en contexto de prostitución e con persoas como técnicas, fundamentalmente, as asociacións que traballan con trata en Galicia, falamos con todas elas, con personal dos corpos de Fuerza de Seguridade del Estado. Aí saiu esa cosa tan interesante do tema dos foros. En particularmente Spalumi. Spalumi, é algo que todo o mundo pode entrar, é como un hipermercado do sexo, por chamar de alguna maneira, é un lugar onde os homes socializan as súas experiencias.
Tamén hai, encontré publicidade de farmacias, venta de preservativos, ou sea, é como, buah, o sea, hai que entrar ali e mirarlo con calma, e entón hai miles e miles e miles de mensaxes, dá moito dor de cabeza, dá esa sensación horrorosa de, buah, en que mundo estamos, e nós o que fixemos foi como unha pequena etnografía digital, empezamos a ler esas mensaxes, obviamente depresivo, e a partir de aí categorizar, facer análisis de contido, e aí nos encontramos con temáticas que van máis ou menos en esa liña de masculinidade frágil, objetivización e linguaxe mercantil, anonimato e cultura da impunidade, justificacións do dereito masculino, a negación da violencia e eso que denominan a girlfriend experience, que foi algo que, wow, que é isto da girlfriend experience? Bueno, a girlfriend experience é que hai xente que utiliza os servicios de prostitución, entre comillas, como servicios teóricamente para conseguir como unha experiencia de noiva. O sea, é totalmente ridículo, pero que tamén nos conecta, pois, por exemplo, con cosas que hemos observado en análisis de videoxogos, fai anos, cando fixemos análisis de videoxogos, pois, tipo GTA, o Grand Theft Auto, o GTA V, el San Andreas, que fai todo un proselitismo da prostitución. Bueno, pois, de repente, cando o protagonista iba as prostitutas, realmente iba, entre aspas, a buscar noiva. Entón, todo como que conecta moi ben. Entón, como son moi poquinhos minutos, realmente o que máis interesa, a mellor, en este tipo de traballos é facer un percorrido rapidiño, pois, por estas intervencións están tal cual, vale? É dicir, se hai alguna falta de ortografía, obviamente non son Shakespeare os que están aquí escribindo, ni teñen moita poesía. Pero é simplemente un pouco para ir, digamos, entendendo esta lógica da manosfera a partir dos relatos que se van construindo. Para nós é moi impactante, porque realmente este espacio de socialización, claro que está construindo, digamos, está legitimando todas unhas reglas de xogo que teñen moito que ver con cosas que vemos realmente de análisis das nosas masculinidades. Moitas veces dicen, es que os homens explicamos cosas, evidentemente. Eso o dice moi ben Rebecca Solnit, no? É dicir, el mansplaining forma parte da nosa cosa. Pero é tan interesante logo, cando o ves aquí exemplificado, pois homes dicindo que tipo de mulleres les gustaría. É dicir, bueno, pois ao final, esa mercantilización, as propias técnicas digamos, das organizacións estas que traballan con mulleres das organizacións contra a trata, nos falan de ese fenómeno que elas denominan de amazonización. E, efectivamente, é que non hai ninguna diferencia entre entrar en estos foros ou irse, por exemplo, pois non sei, imaginadevos, a unha página web que traballe con o tema de hotéis e estás compartindo, que tal ese hotel? Bueno, pois está moi limpio, vale, pois son moi amables. Pois, se quitas isto, pois, a mellor, esa cosificación última, con respecto ás mulleres como obxecto de mercancía, o ves perfectamente en Spalumi, que, por outra parte, ten todo ese panóptico digital de control sobre as propias mulleres, porque se exerce unha presión engadida sobre o seu propio traballo para estar en el ranking das 5 estrelas, por denominar de alguna maneira. Entón, claro, son un recién chegado, que era unha chica con cuerpo de modelo, algunha recomendación? Hai toda unha xerarquía, realmente, dentro destos foros, donde, bueno, el que máis opina, el que máis experiencias tiene con mulleres, pois é como máis high, ¿no? Entón, el novato, el que entra ali e le pregunta ao resto. Mi ex me dixo por outro, agora pago para non sufrir. É dicir, é moi interesante todo este proceso, de como, bueno, vas normalizando este tipo de discursos. Está completamente, digamos, instalado todo o tema da mercantilización, é dicir, é algo que chama moito a atención, é dicir, non parece que se este realmente falando de seres humanos, de mulleres, parece que está falando de cosas. Entendemos esta lógica, en que sentido a entendemos? Entendemos esta lógica desde o punto de vista de que éticamente, se vas a pagar por unha muller e por un corpo e vas a exixir o que lle queres exixir, o máis lógico é privarle da súa condición de ser humano. Entón, a cosificas. E iso explica que un home
se valide perfectamente en esa mercantilización dos corpos. Esta, por exemplo, sería desas cosas que aparecen por o medio, no tal cual está ali escrita no foro, donde, como podes ver, se mistura todo. É dicir, que quero? Pois quero unha chica joven, de 15M, un pouco hippie, con rastas. É dicir, isto é como un cóctel horroroso, non? Pero tamén moi explicativo de que aquí finalmente hai unha ideoloxía claramente determinada, entón al final é a quen me quero follar. O sea, en sentido, digamos, triste da palabra. Follar, pois, alguén tipo hippie del 15M, etcétera, etcétera. Bueno, obviamente es una total cosificación. Este sería, por ejemplo, el plano, ¿no?, en el que se presentan a data de ingreso, cuántos mensaxes, cuántas veces te agradecieron, cuántas veces agradeciste. Vedes que os homes somos moi agradecidos, o sea, para que digan que non temos sentimentos, o sea, gracias, pues recibo moitas cosas. E logo aquí está toda la literatura, ¿no?, donde todas esas sonrisitas, todas esas cuestións, es justamente desde ese punto de vista da cosificación, porque se tú non cosificas, non podes estar agradeciendo por unha cosa que é totalmente inhumana. Entón, claro, el consentimiento obviamente non existe. É unha palabra que non existe en este tipo de, digamos, de negocio, por chamar de alguma maneira. Entón, aquí vale todo. A esta le pagué extra por facerlo sin goma, total, nadie sabe, obviamente. É dicir, pago, entón podo pedir o que me dá a gana e sou totalmente impune. De feito, é moi interesante este tema da impunidade porque a nosa sociedade é moi hipócrita e o que demostran este tipo de foros, digamos que sacan a luz realmente tal e como somos realmente os homes. Dicen as estadísticas que 1 de cada 4 homes consumimos prostitución, aquí estamos máis de 4, o sea que na estadística estaríamos aí, o que dice a estadística. O sea, somos unha sociedade moi hipócrita, criticamos cosas, criticamos a estas mulleres. Uno dos peores insultos que tenemos en esta sociedade é fillo de puta. Eu non o considero un insulto, o consideraría un eloxio, consideraría un insulto fillo de putero ou fillo de home que trafica con mulleres. Porque o que me demostran a historia destas mulleres é que un sacrificio e moitas veces son corpos dominados realmente por el colonialismo e, digamos, por a agresividade total da estrutura masculina. Entón, hai toda unha justificación dos dereitos dos homes que está sempre aí, é dicir, non, é que teño dereito, como non vou a ter dereito? Pero dereito a qué? É dicir, é unha necesidade biolóxica, é que me lo merezco. E por que me critican se todos o fan? Evidentemente, casi todos os homes consumen prostitución. É que é unha necesidade fisiolóxica, é que, bueno, me quero dar un homenaxe, é que moitas veces é que estou de Rodríguez, é que levo toda a semana traballando, o sea, pobres, non? O sea, a ver, é que xa non teño novia. O sea, é como, bueno, gracias, amigos. No soy el único idiota que va en dirección contraria. E, evidentemente, hai toda unha cuestión de negación da violencia que está aí, que coincide con toda a literatura internacional que estivemos lendo e que aparece claramente reflexada. Se se queixa da dor é o seu problema, eu paguei. Incluso moitos destos que utilizan as propias prostitutas como terapia, obviamente non pagan a unha psicóloga para falar, pagan a unha muller que se escoite, porque finalmente o que está é o poder masculino. E a girlfriend experience para nós é finalmente ese encaixe de bolillos, non? De, bueno, sempre se dixo que os homes estamos máis na racionalidade, non? Verdad? E as mulleres nas emocións.
Pois non, os homes tamén temos emocións. O que pasa é que os homes temos emocións para manipular. Os homes temos emocións para continuar no poder. Son moi crítico incluso coas masculinidades actuales, creo que estamos máis no tema da hibridez. Evidentemente, aquí poucos homes, menos mal, é un entorno seguro. Non creo que os homes estemos en unha época de ponernos medallas, estamos en unha época de facer moita máis autocrítica da que facemos, non estamos en unha época de recoller premios, estamos en unha época todavía de continuar deconstruíndonos. Isto va a levar moito tempo. E conectando, evidentemente, cos pick-up artists, etcétera, etcétera, bueno, pues finalmente, se vivo en un mundo onde as mulleres están aquí e eu me he quedado en la ciénaga, eu estou no neolítico, as mulleres están empoderadas, as mulleres, as adolescentes, finalmente, tendrán que encontrar en outros seres humanos, é dicir, en outras mulleres, certas satisfaccións, porque non hai ningún home que merezca a pena, pues a cosa está fea, non? Pues finalmente, el tema da prostitución termina sendo esa, bueno, a ver, quero que me trate bien, quero que me dé un bico, quero que me mande un corazón, eso sí, pagando. É interesante, non? O sea, sobre isto tendríamos como para toda a mañá, pero non temos para toda a mañá. Vale. Quería asustarme os 10 minutos. Moi ben, Jorge, moitas grazas. Continuamos coa exposición de Iria sobre o ataque directo da manosfera á unidade de igualdade da universidade. E logo xa entramos nun espazo de preguntas e de diálogo. Bo día, agora sí. Agradecer á Área de Igualdade da Deputación da Coruña, todo o seu traballo de organización. A verdad que é un gusto estar aquí e tamén agradecervos a vos, a vosa presencia numerosa na xornada. Como só temos así un rato, porque a idea é logo debater, vou ir deixando ideas colgadas para que logo podamos debater. Entón, se habitualmente as violencias machistas as analizamos desde unha visión vertical, desde un eixe vertical, é dicir, como un exercicio de dominación dos homes sobre as mulleres, que sí, que é certo, desde a antropóloga Rita Segato tamén se comezou a analizar moitísimo máis o eixe horizontal, é dicir, como as masculinidades usan a violencia para reforzar un discurso misóxino e, de alguma maneira, entre eles lanzarse mensaxes de pertenza a unha masculinidade. É dicir, é como se os corpos das mulleres fóramos un pouco instrumento, vale, para facer esa performance entre eles de que nós estamos aquí nesta masculinidade. Entón, de feito, isto tamén se vincula bastante a idea que antes mencionaba Asunción de Hannah Arendt e tamén a esta idea de como os homes aprenden a ser cruéis. Rita Segato fala da aprendizaxe da crueldade. Hai unha pedagoxía da crueldade que se vai aprendendo ao longo da vida, que comeza ás veces torturando animais, que hai unha serie de rituales de paso polos que aprenden a torturar aquelo ou maltratar aquelo que consideran inferior. Entre elas as mulleres, por suposto, non? Aquí está o libro, o podes coller na biblioteca. Ben, entón eu, despois deste pequeno así como retazo de traer aquí este nome, quería falar dun caso que ademais o temos publicado nun artigo que está en internet, que escribimos as compañeiras Águeda Gómez, que era directora da Unidade de Igualdade nese momento na Universidade de Vigo, compañeira ademais de Socioloxía, e Mar Cendón, que é a técnica de Igualdade na Universidade de Vigo. Entón, que fixemos? Pois isto naceu en 2021. En 2021, a Unidade de Igualdade tivo a idea interesantísima de facer un observatorio de machitrolls. Naquel momento lle chamábamos machitrolls ao que agora lle chamaríamos manosfera, non? E era como facer un análisis e ir recollendo que tipo de discurso se estaba xerando e que tipo de ataques estábamos sufrindo as mulleres moi diversas, non? Que estábamos no espazo público, que estamos en internet ou que, fagamos o que fagamos, non?
Entón, o inicio era o 24 de xuño de 2021 deste observatorio que, de alguma maneira, estábamos facendo fronte a eses discursos, non? O sea, nese momento, a Unidade de Igualdade dixo, vamos a facer un observatorio porque isto nos está preocupando. E vamos a recoller e analizar estes discursos. Ben, e, o sorpresa, isto saiu na prensa local, no diario da Universidade de Vigo, se sabía que se iba a anunciar e inaugurar este observatorio, había un acto no que participaba a Diputación daquela, non, de Pontevedra, a Unidade de Igualdade. E que pasou? Bueno, pois pasou como un ataque desde Forocoches de bastantes usuarios que bloquearon esa páxina e bloquearon o observatorio. É dicir, que cando nos organizamos fronte aos discursos misóxinos, bueno, pois eles tamén actúan, vale? Entón, neste artigo que fixemos dunha maneira colectiva foi analizar e categorizar, porque xa saiu hoxe pola mañán, non? A nosa intención sempre é como de intentar comprender que está acontecendo aí, que tipo de discursos, moitos deles, non? Estupendo que vou a media mañán, porque moitas cousas xa saíron. Entón, victimismo masculinista. Eu, de feito, xa lle chamaría victimismo narcisista, como unha mestura de dúas categorías, non? Un victimismo narcisista, que moitas veces pois sinten estes homes, non, misóxinos. Un marco que eles chaman antichiringuitos, non? Como se ser profesora na universidade, quero dicir, é unha praza aberta, sácate unha tesis e a por ello, non? Pero un pouco esta idea, non, de unha oposición ao feminismo institucional e aqueles espazos nos que as mulleres no noso ámbito público, profesional, laboral, pois destacamos. Mulleres moitas veces maiores de 45 anos, como eles chaman charos, que mencionarei un pouco por que están tan en contra nosa, non? Negacionismo da violencia machista, mansplaining tecnolóxico, é dicir, se elas non saben nin poner un PowerPoint, como van a estar levando un observatorio, non? O sea, se non superamos utilizar, non? Bueno, logo hai varios mensaxes que poñemos literais que un pouco van nesa liña, non? E la autoridade estética. Estas mulleres, o sea, feas, gordas, que non saben vestir, o sea, como si non leváramos toda a vida escoitando iso e como non nos interesa a vosa opinión sobre os nosos corpos. Pero, bueno, están todas estas 5 categorías e como non me dá moito tempo, sí que quería deixar algunhas mensaxes literais que, bueno, para cando el femitrol para las cuentas que atacan de forma sexista al hombre o que directamente hablan del exterminio de los hombres. Piden perdón por ser hombres. Decenas de miles de informáticos españoles cualificados, jóvenes y sin trabajo, y están estas mulleres aquí falándonos de un observatorio machitrol, non, de a manosfera. Antichiringuitos. E seguimos gastando dinero, vamos. Bueno, en fin. Está todo colgado no noso artigo, vale, que están aberto. Negación da violencia machista. Que sepáis que van a utilizar los datos como si fueran reales. É dicir, que nos encargamos de recoller violencias, non? E discursos violentos e entón esta resposta. Cuidado, que aínda por riba van a mostrar estos resultados. Pois sí, fixemos isto literalmente. Collimos todo o que fixeron e fixemos un artigo académico, literalmente. Aquí teño que recoñecer que, e realmente conceder aos ideólogos certa razón, porque están en contra das mulleres da mediana idade, feministas, que ocupamos o espazo público, que vamos ao teatro, que vamos ás xornadas, que estamos nos clubes de lectura. Sí, tienen razón, somos un mundo distinto e que molas, non? En ese sentido, van contra nós. Pero é que nós, claro, para eles significamos como, non sei, como el ojo del mal, non? Unha cousa así. E logo, este mansplaining tecnolóxico, non? Que tamén me suxire, non? Esta idea de que nós chegamos, non, a postos académicos ou a postos institucionais desde non sei, desde a ignorancia. Entón, claro, mujeres de 50 ou 60 años que non saben encender un maldito ordenador puestas a dedo, cobrando un pastizal, haciendo cosas innecesarias que nadie pide que hagan. ¿No? Están falando entre eles, están, de alguma maneira, esa idea de Rita Segato, se están lanzando mensaxes entre eles. Isto é un ámbito de socialización deles. É certo que tamén nos está presionando, non? As mulleres que están, ten certa intención disciplinatoria, o sea, nos queren disciplinar para que non estemos neses espazos. Porque
joder, tienen cara de que ni entre todas te saben guardar un Word en PDF. Que empiecen por mí a fregar. Bueno, é un discurso ya bastante antiguo, non? Efectivamente, non son aquí grandes escritores, pero bueno, sí que se puxeron de acordo para facelo no mesmo día e bloquear o observatorio. Autoridade estética, bueno, isto xa o sabedes, non fai falta moito explicalo, e quizáis, creo que me queda como un minuto, entón vou usar un minuto, mentras deixo aquí como estas mensaxes, para tamén retomar algunha idea que saiu por la mañán e que tamén Asunción o mencionou, que ten que ver con isto non vai só desta masculinidade, non? Tóxica, isto non vai só de disciplinarnos as mulleres, sino tamén de facer certa xerarquía, porque é certo que a estes discursos, eu sí que estou en varios grupos de Telegram de Foro Coches e os vexo todos os días, hai moitísima supremacía blanca, hai moitísima ideoloxía de ultradereita, hai moitísimo odio ás persoas migrantes, quero dicir que isto vai unido a outros moitos factores que están de alguma maneira pois deseñando, non? Esta interseccionalidade que de alguma maneira é, sí, contra mulleres de mediana edad, feministas, migrantes, marroquís, o sea, hai como certos odios que se están colocando e que de alguma maneira están sabendo usar, non? Plataformas e está de alguma maneira pois o altavoz, non? Están facendo de caixa de resonancia, isto está chegando a mozos, a mozas, tamén está chegando, e a eles, que son moitos adultos, que son moitos das nosas idades e que están escribindo nestes foros. Entón, bueno, deixo aquí para que haxa preguntas e xa está. Moitas grazas. Pois eu vou lanzar a primeira pregunta, así un pouco por romper o xeo. De que maneira credes que os espazos digitais están a transformar as dinámicas tradicionais no sistema prostitucional e a reforzar estas novas formas de violencia machista, de violencia de xénero? Vale, como reforzan? Para nós, claramente, o que reforza é esa presión que existe sobre as mulleres por exemplo, de que tengas unha boa crítica. Eso, por exemplo, é unha presión insoportable. Entón, se alguén te dice, pois fai francés, fai griego, te dá un bico, te trata con cariño, te despide amablemente, te sonríe, pois lle faz unha boa crítica. Entón, esa é unha presión insoportable. Porque, decir, antiguamente, en la antigua prostitución, pois poderías ter outro tipo de críticas, ou boca a boca, pero claro, isto chega a miles e miles de persoas. Estas mulleres se van movendo de cidade en cidade, entón en el propio Spalumia aparece un mapa de España por rexións, entón vas clicando, incluso podes facer unha búsqueda por el móvil, así sabes onde estuvo, e tes as críticas de todos os que fixeron este tipo de consumo. Para nós isto, digamos, é ese elemento esencial de control. Logo as propias mulleres nos seus espacios tamén, de anuncios, tamén, evidentemente, entran moito máis en esa, digamos, ritualización do ritual, é dicir, como todavía máis presión para competir en un mundo supercompetitivo. E creemos que para nós este é o elemento, xa non vamos a falar de elementos de capta, etcétera, de tráfico, porque hai tamén moitos elementos que habría que falar de OnlyFans, habría que falar de tantas cosas, ¿no? Pero fundamentalmente, por simplificar el discurso, para nós, fundamentalmente, igual que Foucault falaba daquel panóptico, aquel tema de control, hoxe en día estamos viciados por todos os lados, hai unha cámara, etcétera, pois en este caso as prostitutas están completamente, digamos, alienadas en el sentido marxista do término por o patriarcado. É dicir, están totalmente cosificadas. É dicir, tenen que facer, porque como te pongan unha mala crítica, se te acabou. Perdes clientela. Es como, pois eso, como cando vas a un hotel e de repente empezas en Google ou entras en Booking, empezas a buscar e dices, buah, tiene un 7,6. E lees e dices, hotel poco limpio. Pois aquí aparece así, poco limpia. Pero a mí me ponen poco limpia, pois simplemente porque non quiso facer determinado tipo de servicio. O sea, pois é terrible, pero digamos que ese é el elemento para nós fundamental de la introducción deste tipo de foros en el control do corpo das mulleres.
surde é un pouco como creedes que se sostén ou como opera a complicidade dos homes nestes entornos digitais, nesta entendida rede como é a manosfera, é dicir, como realmente existe esa complicidade, opera e se sostén entre eles? Eu creo que o formato é distinto, pero a complicidade, por dicilo así, no mundo real, que, bueno, eso tamén é mundo real, pero, bueno, por distinguilo, operadas no sentido de que cando hai un home misóxino na mesa, moitas veces somos as propias mulleres as que temos que enfrontarnos a ese discurso, ainda que haxa outros homes, en principio, non misóxinos, sentados na mesa. O sea, somos as que temos que poñer o discurso do corpo, non? E dicir, mira, non, eu creo que aí te equivocas, creo que as mulleres sufrimos acoso na rúa e que os, non? O sea, como moitas veces o silencio, e a mí sempre me chamou a atención tamén como os homes, porque hai como este mito, non? De que os homes non teñen amigos ou que os homes eu o que observo é que, sí, de feito, teñen un home que supuestamente non se considera misóxino, ten moitas veces amigos misóxinos e que dice, ui, es que menganito en esto es un pouco, non? Pero manteñen esos vínculos e máis, sentados á mesma mesa, tampouco son os primeiros en chamar a atención ou dicir, isto non é aceptable, non? Que o digas. Simplemente non é aceptable, non porque haxa mulleres, sino non é aceptable un discurso de odio. Entón, eu creo que aí a nivel sociedade algo se falou pola mañán, pero eu creo que o nivel de individualismo que o turbocapitalismo conseguiu introducirnos tamén nos nosos vínculos persoais, chegou a un punto no que xa ninguén actúa fronte a un discurso de odio que estás escoitando ao lado, non? E se o faz, te expós a un problema. E isto noutras sociedades non é así. O sea, eu, por outros temas, que fixe a miña tesis sobre migración senegalesa, por exemplo, na sociedade senegalesa a xente actúa ante un discurso de odio nun autobús. Todo o mundo di algo. E nós aquí temos, porque, bueno, son sociedades con todas as súas diversidades e matices máis colectivistas, máis comunitarias. E nós aquí, como que o individualismo chegou a tal punto que eu, por temas persoais, profesionais, teño a adolescencia cerca e vou unir un pouco esta idea, que moitas veces hai tal visión, o sea, hai tal colonialismo do individualismo nas nosas emocións, nas nosas mentes, no noso xeito de actuar, que, por exemplo, pode darse que un adolescente estea super a tope co tema LGTB, pero, por exemplo, desde unha perspectiva individualista, como unha idea de liberdade individual, pero logo ao mesmo tempo te diga, e estou a favor do que fai Bukele cos violadores en El Salvador. Isto nunha mesma chavala, que agora entendo por qué, porque nos foros de ultradereita hai determinados temas top que es los violadores, pois, como se xunta esta contradición, os violadores hai que matalos, fronte a, bueno, en cambio, o sea, como o individualismo, en vez de ver as loitas e os logros, por exemplo, os logros LGTB como unha loita colectiva, ou os logros do feminismo como unha loita colectiva, ou o empoderamento feminista nunca vai ser individual, nunca vai ser das mulleres blancas de clase media, eso non é feminismo. Entón, isto xa desde os anos 80, temos que irnos moito máis atrás, xa desde os anos 80, 70 estaba sobre a mesa, xa Angela Davis, mulleres negras feministas, o puxeron sobre a mesa, pero claro, nos falta, eu creo que como está chegando estas adolescencias é porque nos falta unha visión a veces histórica, máis de proceso, máis de tentar irnos un pelín máis atrás. O sea, cando falamos de ultradereita, igual nos temos que ir a Reagan, o sea, igual temos que mover os marcos para entender máis os procesos, e o millor ás veces non nos dá tempo a pararnos e reflexionar porque andamos todas a salto de mata, pero eu creo que para análise sociolóxica ou antropolóxica necesitamos como pararnos e empezar a como están chegando estas mensaxes, de que temas está falando, como este individualismo puido cooptar incluso ideas de movimentos sociais colectivos. Entón, bueno, non sei. Abrín aí moitas melóns, perdoa. E máis que responder, abrín máis melóns todavía. Moitas grazas. Non sei se o público lle apetece facer... Sí, perfecto. Algúnha pregunta, aproveitando o fío do discurso, da narrativa
das persoas relatoras. Aí temos unha pregunta. Pois a miña pregunta é un pouco xusto na liña do último que comentaches, non? De se nese marco teórico vos sacastedes algunha conclusión de non só que está pasando e cales son os discursos que se están producindo, sino por que están calando nun contexto que non debería ser favorable para que iso suceda, porque hai máis prevención que nunca, máis educación con perspectiva de xénero que nunca, máis intervención de institucións públicas, axentes socializadores, etcétera, que nunca, e a pesar de todo iso, o discurso de odio contra as mulleres, o discurso antifeminista, cala máis que nunca tamén dos últimos. Quizáis estamos no peor momento das últimas décadas en canto a discursos de odio, sobre todo en xente nova, non? Entón, a miña curiosidade é si se está facendo esa reflexión de por que está calando, cales son os factores que están contribuindo a que por moito que ese mensaxe poida chegar, que se estea incorporando e non se estean incorporando, por outra banda, as mensaxes máis institucionais, non? Comentaba Asunción antes que estamos ante unha brecha xeracional, creo que quizáis é a brecha xeracional máis grande da historia, porque hai unha linguaxe diferente, uns códigos diferentes, e pregúntome se quizáis a linguaxe institucional, as institucións que estamos un pouco, incluso as activistas que se dedican a facer divulgación e previr este tipo de violencias, si realmente non estamos facendo algo mal con esta xeración, non? Porque claramente o noso discurso non está chegando, o discurso institucional non está chegando, e ao contrario, está producindo un maior rexeitamento por unha parte da sociedade, o que falades dos ataques desde forocoches a campañas institucionais. Tamén algúns creadores de contido. Existe un ataque a campañas institucionais, de onde ven iso e por que está calando un discurso cando estamos no contexto histórico de maior prevención e sensibilización da historia. Eu, por unha banda, porque esta pregunta xa me facían cando traballo en violencias en xeral, eu creo que hai uns ataques machistas, hai discursos de odio, a pesar de todo o que traballamos en prevención. A saber o que podería pasar se non traballáramos en prevención, se non houbera autoras, libros, mensaxes, divulgación. Non sabemos o que pasaría en 2026 con todos estos, con estas grandes tecnolóxicas lanzando mensaxes de ultradereita, coloniais, racistas. Non saber, quero dicir, que a pesar diso, pois sí, está calando, pero ao mesmo tempo temos tamén unha mocidade moi diversa, con tamén pois mensaxes, non, de inclusión. Entón, eu penso que as políticas públicas feministas son esenciais, están sendo esenciais, e por iso nos teñen no ollo, porque saben que son importantes. Non, que se estivo facendo, pero creo que hai que facer unha reflexión profunda desde o punto de vista de estamos sabendo chegar. As mensaxes son as correctas, iso témolo todas claro. Sí. Pero quizáis non estamos sabendo chegar a unha parte da poboación. Pode ser. Eu era simplemente como por matizar a hipótesis. A hipótesis non é hai moita prevención e siguen matando mulleres. A hipótesis para min é, a pesar de todo o que estamos traballando, imagínate a cantidad de misoxinia que temos e se non houbera esas políticas de prevención, o que podería estar pasando. Mais que nada era por matizar iso. Sí que che vou a dar a razón en que seguramente teremos que traballar moitísimo máis en divulgación. Divulgación, non? Porque eu creo que por exemplo, agora mesmo, o alumnado que teño en primeiro viviu a pandemia con 13 anos. E, por exemplo, a cuestión da atención, non? Da comprensión de procesos históricos, da atención, se está complicando moitísimo. Entón, eu creo que aí pode estar unha... Aprender a reflexión crítica é algo moi complexo, pode levarte moitos anos, pero, bueno, eu non é por tamén aquí facer un pouco de lanzar a mensaxe que as ciencias sociais, antropoloxía, socioloxía, son ciencias sociais moi importantes e que quizáis hai que darles un pouco máis de peso para tentar que as persoas teñamos máis capacidade de reflexión crítica e coñezamos todo o que se leva debatindo desde principios do século XX, porque ás veces na aula o que acontece é como se de repente a interseccionalidade fora un tema novo.
é un tema dos anos 70. As feministas marroquís, exipcias, levan debatindo disto. O sea, hai como unha especie de sensación de isto é novo. Antiguamente, bueno, é que nos falta como esa visión, nos falta calma, reflexión, eu falo xa desde a aula, non? Ese tempo para poñer as cousas moito máis en contexto, e cando falo dun contexto de historia das ideas, un contexto sociopolítico, un contexto de loitas, o sea, un contexto así... Ok, sí, simplemente porque, quero dicir, vamos fatal de tempo e, además, o objetivo tamén desta xornada é poder fomentar este diálogo que é maravilloso. Podemos continuar no café, esa é a boa noticia, vale? Simplemente... Vale, pois entón rápido, vale? No, o máis importante era o que ti comentaste, pero de todas maneiras eu agradezco tamén esta pregunta e, además, ahora entendo perfectamente el escenario, porque non me daba conta que aquí tamén hai como un andamio. Somos identidades en deconstrucción. Está claro. É dicir, non hai nada acabado. É dicir, eu veño do século XX e do outro milenio. Entón, ás veces hai esa certa sensación, é certo que sempre toda ola de feminismo ten unha reacción, faludi, é dicir, isto sempre pasou desde a época das sufragistas, pero, mira, vou acabar de forma positiva. Hoxe vou a ver a botella medio chea, non medio baleira. É dicir, cando veo as novas xeracións, saliu a película da adolescencia, eu sempre me apetece pedir disculpas aos xóvenes por o mal exemplo. O problema non son os xóvenes. O problema non é a manosfera. Eu veño dunha época que non había manosfera. Sinceramente. El patriarcado era moito máis opresivo con respecto ás mulleres. Obviamente nos gustaría que os cambios fueran máis rápidos, a mí tamén. Eu veño dunha época onde no meu instituto as identidades LGTBI non existían. Era imposible. Bueno, a mellor sou o máis maior daqui e entón podo falar destas cosas por idade, pero gústame acabar con esta cosa positiva, é dicir, non está tan mal, é dicir, obvio, vemos moito máis, temos moita máis capacidade crítica. Eu escoitaba un grupo daquela que se chamaba Loquillo e los trogloditas. Só co tempo entendí por que eran os trogloditas, pero no momento, cando me metí nos estudios masculinas, eu empecé a entender, e digo, pois tienes razón, por eso son os trogloditas, pero no momento, cando cantaban aquilo de la mataré e non sei que, en mi cabeza nunca estaba pensando en eles como trogloditas. Eu digo, no, es que a música agora é tan machista, e a nosa? A ver, e a nosa non era machista, era super machista. Entón, me gusta acabar, despois, además, de ese baixón, non? Me gusta acabar pensando que, non, confío nas novas xeracións, o peor foi a nosa xeración, cando vou a un instituto empezo pedindo desculpas, o sinto, ese é o mal exemplo que os dimos, por favor, como os xóvenes sempre son rebeldes, os xóvenes sempre cambian, os xóvenes visten de forma diferente, por favor, non copiéis o noso mal modelo. O sea, si queréis ser totalmente diferentes, creo que alguien me está avisando de que se me fue el tiempo. Lo siento, se me fue. Muy bien, nos vamos al café.